contexto, o Río Natural Monbús non ten moi claro se está contento ou asustado. Está aínda preocupado porque onte se lesionou unha das referencias do equipo. Oriol Junyen, ao final, semella que non é grave. E ao mesmo tempo, celebra o mellor momento da súa historia. Onte asinou no SAR a súa quinta victoria consecutiva. Gañou o Juventud con moita claridade por 17 puntos de diferenza. 89-72. O Obradoiro foi por diante todo o encontro. No terceiro cuarto decidiu o partido. Marchou ata os 24 puntos de vantaxe. Corbacho, como ven, foi decisivo. 24 de valoración, 6 triplas, 4 delas en 5 minutos decisivos nese terceiro cuarto. Rafa Luz tamén brillou, 25 de valoración. No Río Natura podría ser todo perfecto, 5 vitorias seguidas e o mellor momento da historia ate o equipo, pero no Obradoiro hoxe aínda están asustados porque no último cuarto un dos referentes do equipo, o capitán Oriol Junyen, lesionouse nun xeonllo e moitos pensaron que era moi grave. Mi capitán y si voy a decir, no sé en español, pero say a prayer for him. Nosotros que somos los de entonces, los que no tenemos dónde, los que siempre hablamos solos. Nosotros que no formamos parte, decidimos seguir al margen, viviendo en el alambre. Memoria de jóvenes airados, vive al norte del futuro, y el sur de la esperanza. Cautivos en reinos conquistados, donde habitan los silencios, donde ya no queda nada. Ante o Juventud lograron a quinta victoria consecutiva. Hai que mirar cara arriba e soñar coas eliminatorias de playoff coa axuda da última fichaxe. Así, con esta ovación foi recibido Kaspars Bersis pola afección. Ante o Juventud, o pivote letón viviu a súa estrea. Xogou algo menos de 7 minutos, anotando un punto e capturando 2 rebotes. Esta mañá foi presentado á sociedade. A súa chega pode ser decisiva. O papel de Bersis vai gañar peso coa desafortunada lesión de Oriol Junyen. Foi nese desafortunado lance. O capitán do Obradoiro acaba no chan e ollo porque o diagnóstico da lesión no seu xeonllo dereito non é tan bo como se presaxaba onte. A exploración médica mostra unha escoradura de nocello e unha rotura parcial do ligamento cruzado anterior. No peor dos casos, podería acabar no quirófano. Tiene un esguince y hay una pequeña rotura del ligamento cruzado y entonces el diagnóstico es que hay que esperar unos días a ver cómo va respondiendo esa rodilla. Dentro de 10 días empezará con la bicicleta y demás, y hay rodillas que con esa lesión responden bien y hay otras que con esa lesión necesitan el quirófano, ¿no?